Seguimos poñendo día a rede de saneamento e abastecemento de Galicia. O 50,93% das actuacións comprometidas en abastecemento ou saneamento de Galicia están ou executadas ou en marcha. Están en marcha ou rematadas en ano e medio despois de iniciar o plan de abastecemento e saneamento das rías galegas e dos concellos galegos. Seguimos desenvolvendo tamén outras infraestructuras, se refire ás infraestructuras tecnolóxicas. Seguimos desenvolvendo a estrategia tecnolóxica e hoxe aprobamos o decreto que dará soporte normativo ás accións que íbamos a despregar para facer realidade a administración electrónica da Xunta de Galicia. Investimento 26 millóns de euros, prazo ata o ano 2013. Hai unha serie de actuacións que van a ter lugar xa no primeiro ano. A web da Xunta de Galicia se convertirá xa nun prazo dun ano en ofrecer os mesmos servizos, en poder facer os mesmos trámites que na ventanilla de calquer departamento da Xunta de Galicia. E a segunda decisión no primeiro ano da administración electrónica é sustituir a edición impresa do Diario Oficial de Galicia por unha edición electrónica. Abandonamos, en consecuencia, definitivamente o papel do periódico oficial da Administración Autonómica, do Diario Oficial de Galicia, deixará de imprimirse o Diario Oficial de Galicia e haberá un diario electrónico a partir do ano 2011. A terceira cuestión se refire tamén a infraestructuras, en este caso a infraestructuras de transporte. Unhas semanas despois de pechar o transporte metropolitano da área da Coruña, da área de Santiago e da área de Ferrol, hoxe pechamos o transporte metropolitano da área de Lugo. Seis rutas máis, 125.000 cidadanos que verán disminuído o prezo do billete do autobús, aforros anuais de ata 600 euros por usuario. En definitiva, seguimos cumprimentando o compromiso de estender o transporte metropolitano a todas as áreas de influencia das cidades galegas. Catro conseguidas, nos quedan tres. Espero desexo ter a mesma colaboración que tivemos na Coruña, en Santiago, en Lugo e en Ferrol. A mesma colaboración lle pedimos aos concellos de Ourense, de Vigo e de Pontevedra.